Bueno, mi historia como xa empeza dende cando era un rapaz. E entonces facendo, pues empezando a facer espectáculos en todo tipo de sitios, hasta teatros, etcétera, logo viaxando moito, e chega un momento onde descubro que falta un pouco a prestixiar a maxia e facer que exista un lugar, ¿no?, donde a xente pode aprender, descubrir e tal. Entonces en Santiago pensei a facer isto do museo nun momento especial como foi o medio da pandemia, que espero que sexa un referente cultural para que a xente descubra un pouco bonito que este esta arte da maxia, etcétera, etcétera. Santiago ten é unha cidade máxica, ¿no? Realmente tamén é o centro, digamos, o culmen do camiño, etc. Entonces, aínda que eu son de Coruña, bueno, de Cambre, non, que está aí ao lado, pensei que Santiago era máis propicio, non, como lugar para centralizar, para facer aquí un núcleo especial onde os magos de toda Galicia, pero tamén os turistas, a xente local, etc., descubrise isto. E non só Santiago, senón no casco histórico, nun lugar como é San Martiño Pinario, frente á igrexa de San Martiño Pinario, que ten unha atmósfera máxica especial, non? Entonces realmente, pensando onde podía estar un museo de maxia, dixen, aquí é realmente o sitio onde quero que este. Aquí temos varias cousas, unha é unha parte museística de exposición, outra parte que unha parte de, digamos, de fotografías, de fotocols, como isto que a cabeza parlante, unha ilusión antiga que se facía nas feiras, algunhas fotos con ilusións ópticas, e logo os magos do museo facemos maxia aos visitantes. Entonces estamos todo rato tratando de divertir, no, ilusionar. Tamén hai unha tenda de regalos máxicos, de regalos con cousas curiosas para aprender os primeiros pasos, libros de maxia, e logo aquí tamén estamos facendo espectáculos, shows de maxia para que a xente pola noite, a partir das 9 da noite, toda agora en agosto, en verán, todas as noites, se poñer así, todas as noites, logo a partir xa do comezo do curso habrá clases de maxia, no, cursos de maxia que tamén se fixeron antes do verán. Seguiremos facendo, ¿no? Bueno, obradoiros, cursos, etcétera, un pouco para que a xente que quera aprender pues teña así un lugar onde poder aprender. Ben, pois pues vouche facer aquí con estas moedas máxicas, non? Que tes que imaginar que a collo así e te sopla, non? E faise real. Xa non está aquí de feito, agora como soplaches, mira, fago que collo esta de aquí, mira. Non é real, pero ti sopla e parece que está, ¿eh? O sea, realmente eu estou facendo así, pero ela non o ve, parece que quere que está aquí todavía. É unha ilusión un pouco rara, non? Podo facelo se non te importa, mira, dúas aquí, unha aquí. Bueno, claro, soplar con mascarilla, pero vamos. Chega un momento que non se ve. Que aparece aquí unha dúa, tres moedas, que aí está, las moedas, oi, que podes coller, non está, pero bueno, grazas. Moi ben, moi ben, moi ben.